Saben tamén na casa que a primavera é a estación pro trampeo e agora que chega o verán toca o ataque directo, como por exemplo fai ese veciño de Verín que directamente utiliza escopetas de balíns. Verdade que sí? Óscar. Verdade que sí, compañeiro Bernardo, e aquí o temos. Chámase Luis Juan, pero eu quero chamarlle o John Wayne de Verín, porque mirade que está a piques aí, xa cargou a escopeta, está a piques de disparar aí. Aí lle vai, bimba, e aí lle deches. Pero, a ver, Luis Juan, eres o auténtico John Wayne de Verín, pero de verdade, Isto é un método que utilizas ti a miúdo, non cando tes que ir ao ataque. Bueno, utilizamos cando sempre que podemos. Ahora mismo esta casa pois non está naide nela, entonces aquí non corremos peligro de que o balín vai a par en parte ni nada, entonces pois actuamos así. Nos árboles sí que actuamos así porque non hai maneira de eliminalas. Entonces pois collemos este método. Tamén temos o método da pértiga ou da máquina ou tal, adaptámonos como está unido. Cando tes que utilizar este método? Cando é o momento de utilizar a escopeta? Pois no nido secundario, normalmente, que é cando están nos árboles, ou neste caso que está aí, que non temos a posibilidade de entrar adentro, as señoras estas están aquí en peligro e tal, por iso mandamos aí 6 balís e xa nos chega. Sempre con distancia de seguridade, porque Sempre, vexo que antes me dicías que se estabas un pouco máis cerca, vanche a ti. Exactamente, non se podemos acercar, evidentemente, porque van a salir pois escopeteadas, como que dice. Escopeteadas nunca mellor dito, pero imos ver, eu quero que Galicia vexa un exemplo práctico de como cargas un pouquiño por aquí a escopeta. Como terías que facer? Contanos un pouco, Luis Juan. Agora metín o balín aquí dentro, entonces o que fago é unhas sustancias que temos que están aptas no medio ambiente, porque iso é fundamental. Non somos de plagas, entonces sempre utilizamos produtos que estean utilizados no medio ambiente. Non metemos produtos que non están utilizados polo medio ambiente. Degradanse fácil, entonces, bueno, pois teñen un componente que nos fai que os nidos desaparezcan aos 3 minutos. O sea, aí está, non claro. os nidos, senón as velutinas. As velutinas, exactamente. Daquela ti cárgalo así de fácil, como fixemos agora, pois ese produtiño que temos aí, isto paraliza, non, as velutinas? Sí, isto aunque vai deixar restos de produto, aunque o traspase, vai quedar produto, se queda dentro moito mellor, máis rápido vai ser o tema, porque eles van a acudir aí, a isto, van a acudir e van a tocar, e entonces prodúcese por masificación do nido, en contacto unhas cas outras, pois prodúcese que parálisis e efectivamente a morte máis tarde. Efectivamente. Daquela agora que tes cargada, poderíamos ver outra vez como farías este segundo disparo xa da mañá? Ahora mismo, vamos alá. Aí está, agora tal cual faría. Aí o tedes, compañeiros, aquí con este segundo disparo do John Wayne de Verín neste western, xa vedes, que lles darlle a todas, Luis Juan, é increíble. A veces fallo. A veces falla, pero aquí Luis Juan é un auténtico profesional e aí tédelo niño xa agujereado polo pistoleiro máis rápido de Verín, compañeiros. 10 disparos, graciñas, Óscar, en 5 minutos. Adeus, velutinas, Manel. Bueno, o caso aquí para esa casa non era o de disparos, Eu vexo moi ben eso da escopeta, cando os nidos estás moi alto nos árboles, que non podes chegar con nada, sí, porque aí pode joder un cristal á casa facilmente, como non lle tires. Pero claro, eu tiña entendido que estes disparando con estas cosas, tiñas que calcular moita distancia, o alcance da escopeta, para que o balín quede dentro co veneno. E entón aí sigue e acaba con él. Ora, é verdad que iso é moi práctico, donde os ves por aí, que a veces vamos pola autopista, non vos fijades neses árboles altos que están que non se pode chegar. Para esos casos é unha maravilla isto, sí, señor. Sí, sí. Que dicías de velutinas, de raíñas, Sosantón? Sabe Non moito. rías. Este Que sabe pícaro, moito de raíñas, sabe moito de raíñas. Eu quedome con Manel, co que decía Manel, porque, bueno, prefiero non... A ver, non se pode... Eu, personalmente, non lle recomendo a ninguén que ande a tiros de escopeta de balíns cas velutinas, que hai xente especializada que a chamen e que resolva o problema como ten que resolvelo. Primeiro, cunhas pivetas que se lle botaban, non? Para cando son os tiros altos, pero na casa esa, pois, eu a miña opinión, non? Non vai a ser que apunte mal. O balín lle das directamente a reina, acabache tamén. Sí, inda que o John Wayne de Verín, pois, apunte ben e o home teña unha boa vontade, non? Pero eu recomendo que con estas cousas hai profesionais e... Pois esta é a época, esta estación para rematar con elas, coas velutinas. Amigas e amigos, temos que falar da morte, pero imos facelo
dende unha